O Concello de Santiago volve recupera a recuperar a gala do deporte despois de dúas celebracións anteriores. Estes premios teñen como objetivo premiar e reconhecer o traballo e o esforzo que as entidades do municipio, así como as e os deportistas de Compostela, ¿no? que le van, como dixen, pues, desenvolvido ao longo deste de, de, de ano unha temporada anterior. Estes premios vanse entregar nunha gala que se vai celebrar o 7 de marzo ás 8h30, no auditorio de Galicia e que ademais vai a ser conducida por, por bueno, unha das persoas que vai a conducir a ala vai a ser Silvia Castiñeiras e vai a ir acompañada de, de Fran Cañotas Blanca Millán, xogadora de baloncesto, e Martín Salvado, judoca, son os deportistas premiados, e llago Iglesias, técnico da SD Compostela, o mellor adestrador. En canto a entidade deportiva máis destacada, el o Victoria Fútbol Club, no patrocinio a Arteal, a Acción Social para a Especial Olympics Galicia e a entidade educativa o Colexo Compañía de María. No caso do Premio Honorífico a Trasectoria, recae no coñecido xornalista xa falecido Antonio Bermúdez, pero haberá tamén mencións especiais neste apartado. Imos facer unha mención especial para Antonio Pais, eh, futbolista, por esa vinculación E, o deporte, outro do, da mención especial é para Alfonso Rivera, que foi adestrador do obradoiro, que tamén nos deixou, e tamén queremos destacar e, o o traballo que fixo un prol do fútbol base a Jesús Conde, o Suso Conde, como o coñecemos todos de de toda a vida. Eh foi presidente da SD Villestro e tamén nos deixaba o ano pasado, e, entón tamén ese recoñecemento para a súa familia, toda a familia do do Villestro porque de aí saíron moitos rapaces e moitos futbolistas. O comité avaliador estivo composto, entre outros, por membros dos medios de comunicación e representantes da corporación municipal.